Ben, hola, boas tardes a todos e a todas, amigos, amigas, parentes, coñecidos, coñecidísimos, nosos de Marga, xente titiriteira, onde Marga durante moito tempo traballou, onde Marga colaborou para que este proxecto que xa leva 18 anos e que este ano cumple a maioría de idade con 18 edicións. Neste proxecto digo que Marga colaborou e que gracias a ela e a xente como ela, con a enerxía, coa fortaleza e coa potencia que tiñan para poder abordar certos temas que se foron facendo alrededor do festival, para que este festival collera forma, para que este festival fora grande, para que este festival sexa o que é fermosísimo. Gracias a persoas como a Marga foi posible que isto fora. Hoxe que vamos comezar realmente o Festival de Títeres, quixemos dende xente titiriteira facer unha pequena homenaxe, un recordatorio para Marga, para saber que ela aínda está aquí con nós e que colabora este ano unha vez máis neste magnífico proxecto que fai 18 anos acudimos, e o recordo isto porque fun con ela personalmente a Consellería para decir que precisábamos cartos para un festival que se iba a iniciar en Redondela no ano 2000. Ela sempre participou, sempre estuvo presente en moitísimas actividades e hoxe máis que nunca, que sabemos que, bueno, deixounos moi pronto, queremos que nós, os amigos, neste acto íntimo, feito sobre todo por xente titiriteira, neste acto e neste ano tan significativo da maioría de idade deste festival, queremos recordala. O acto vai ser breve, imos comezar xa cunha proxección de unha selección de fotografías de Marga, e a medida que vayan pasando esta proxección e cando acabe continuaremos co acto. Grazas por vir.
Escribimos esta carta de puño e letra con puños e letras, porque somos moitos e moitas os de xente titiriteira, porque hoxe comeza o Festival Internacional de Títeres do que ti, a pesar da tua ausencia, eres parte, e porque en cada recuncho deste auditorio da rúa ou dos nosos sentimentos máis profundos estás máis presente que nunca. Partiches, Marga, antes de tempo, antes de que nos deixe tempo a compartir xunto a ti a maioría de idade deste festival. E van 18 anos no lombo dos títeres, dos titiriteiros e dos redondeláns. 18 edicións nas que levas participado porque un día, alá polo ano 2000, a Marga combativa e solidaria que nos coñecíamos decidiu entrar na comisión que ia colocar os primeiros alicerces para que esta festa que hoxe iniciamos chegase ata aquí. Grazas, Marga, polo teu apoio, pola túa insistencia, polas túas achegas e pola túa solidaridade, por ternos convidado a ser felices e cantareiros nas comidas titiriteiras que xunto co resto da familia celebramos en cada festival, no monte, nun centro cultural ou mesmo na tua casa. Eres parte do noso patrimonio titiriteiro, porque ti tamén és titiriteira, e porque inspiraches coa túa actitude positiva e guerrilleira que moitos de nós sigámolo sendo. A folla do outono na que ti partiches hoxe anda a voar por riba das nosas cabezas, percorre este auditorio sobre o escenario e nas funcións escolares pousa alegre en cada unha das cabezas da rapazada os que tanto deches, ensinaches e quiseches. Voa a folla á rúa e acompaña a cada un dos titiriteiros e titiriteiras e charangas para que a festa sexa máis alegre que nunca. Porque ti és así, inspiradora de soños, constructora de bonecos e amiga infalible. Mulleres como a ti non parten, están, son o aire que respiramos e con cada chiscadela túa abres o corazón dun neno, dunha nena e esa respiración convértela nun novo e fermoso poema. Querémoste, amiga, estás con nós. Ben, agora, Marga gustáballe moito as cancións. Cantaba, e cantaba ben, e tocaba a guitarra tamén, por certo. Hoxe están con nós aquí uns amigos, uns colegas, por certo, mestres, que ainda é moito máis emotivo. Ana, Kiko, por favor, inde vindo. Bueno, a verdade é que viña moi inteiro pa aquí. Viña co convencemento de que non iba a tembrar a voz. Primeiro, moitas grazas a Ana por terme convidado a un agasallo espectacular para min, porque a verdade é que estou moi unido a Redondela sociolóxicamente, inda que o espazo-tempo nos separa, e hai xente que aquí quero moito sin estar convivindo con ela. Unha das persoas que deixou tras de si un ronsel espectacular na nosa escola foi Marga. Marga deixou un ronsel de honestidade, de bondade, un ronsel de aluminios, un sorriso que era como unha fervenza de cores espectacular, e naquele equipo de normalización que eu levaba, ela estaba ali con nós apoiando a lingua, e sempre tiña aquel sorriso que cando estábamos agobiados, que non nos salía nada, ela sempre tiña unha palabra que animaba. Agardo que non sexa quen que me temble máis a voz, pero estou verdadeiramente moi emocionado. Moitas grazas por este agasallo que non me merecía,
pero que tiveste sabemos facerno e intentaremoslo facer o mellor posible para que ela, alá, miles de muñeiras de amor lle vayan para arriba porque o merecía. Estás a xanela do hotel, cabelo a lúa non me vou daqui embora sen levar unha prenda tua, sen levar unha prenda tua, sen levar unha prenda dela co teu cabelo a lúa. O seu requeren ollos e o escolar, sois corazones seus meus, requeren os teus en todas as